Nova Nursia, capítulo 1. O río que pasa. O Miño baixaba tan calmoso aquela mañá que un visitante desprecavido non tería modo de saber cara a que lado fluían as súas augas. Aínda non acabara de amencer e xa había un bocacho que se iniciaran as trasfegas entre ambas as beiras do río. As dúas barcazas que prestaban o servizo entre Tui e Valensa non daban feito a transportar persoas, gando e todo tipo de mercadorías que durante a xornada se venderían nunha ourela e máis na outra daquela fronteira líquida. Eran barcas máis grandes que as que unían Salvaterra e Monsao, Goián e Vilanova ou a Guarda e Camiña, e na súa cumprida base ben podían acomodarse media dúcia de vacas, 2 ou 3 carros, ou se de persoas se tratar, máis ben 30 ca 20. A anchura do Miño naquel punto apenas superaba as 40 brazas, 50 os días de maior enchente. Non facían falta máis de 2 minutos para alcanzar a outra beira, de maneira que cada unha daquelas barcazas levaba xa unha boa cantidade de viaxes, cando a comitiva encabezada por Pedro Salvado chegou ao embarcadoiro de Tui. Ningún dos moitos comerciantes e mercadores que agardaban a súa quenda protestou cando o grupo pasou diante.